Nesta primeira clase vou facer unha introducción ao traballo con R. Vai ser unha introducción simple, pero que nos permitirá manexalo para facer algúns cálculos na clase. Entón, unha das cousas que se debe facer cando se traballa con este tipo de programas, R é un programa en línea de comandos, funciona baixo determinadas funcións que se aplican sen usar menús. Eso é algo que normalmente non vos soe gustar, pois estades moito máis afeitos á informática de traballar con programas que teñen menú. Entón, este tipo de programas o que necesitan é ser moi organizados e ir facendo as cousas paso a paso, non saltarse algún paso que despois nos dé fallos, porque non fixemos algo. Entón, o primeiro paso, cando queremos usar R para facer unha análise de datos, vai ser, antes incluso de abrir o programa, pensar que queremos facer, pensar que material temos e colocalo todo nun directorio de traballo, nun cartafol, crearíamolo, cun nome que nos parece apropiado, e o material que necesitemos ímolo colocar aquí dentro. Para que R sepa onde está o que necesita. Cando lle mandemos abrir un ficheiro, se lle dicimos que o directorio de traballo é este e o temos aquí, entón pode abrir, senón vaise perder. E ao mesmo tempo, cada vez que guardemos algo desde R, vai no guardar neste directorio, e así non o perdemos. Entón, este é o primeiro paso. Necesitamos agora buscar o material e colocalo aí. O material para esta primeira clase está na web. Podes ir aquí, descargalo, é un ficheiro zip comprimido. En el están os ficheiros que imos necesitar. Varias coleccións de código que chamamos chuletas para empezar a facer cousas, un ficheiro de R para datos e outro tipo de guardar outro tipo de cousas, por exemplo comandos, e exemplos de ficheiros de datos. Os ficheiros que imos usar son deste tipo, ficheiros CSV. Son ficheiros de texto. Se abrimos un deles, por exemplo, esta é unha colección de datos sobre diamantes. E vemos como é a estructura dun ficheiro de tipo CSV. É texto, pero pensado para transmitir datos. Entón vese que na primeira liña están os nomes das variables. E cada unha das seguintes liñas son os datos dun individuo, son un rexistro. Ademais, podes observar que hai un símbolo, neste caso un punto e coma, que separa as columnas. Cada punto e coma separa unha columna que é unha variable. Neste caso vedes que temos 5. Que significan? Ben, carat sería o peso do diamante. Price, por exemplo, sería o seu precio. E despois, características como tipo de color, tipo de calidade e tipo de certificación. Cada unha destas variables ten unha columna propia. Entón, esta é a estrutura típica dun ficheiro CSV, texto para datos. Pero poden cambiar un par de detalles. Un deles é o símbolo que separa o punto e coma dos demais. Que separa as columnas. Neste caso, un punto e coma. E tamén se pode cambiar o símbolo decimal. Eu acostumbro a usar a coma para os meus ficheiros. Entón, os meus ficheiros CSV, salvo casos excepcionais, sempre terán un punto e coma para separar as columnas e unha coma para separar os decimales. Podría ser un punto aquí, podría ser como separador de columnas, por exemplo, unha coma, un tabulador de distintos símbolos, pero isto é que eu uso de estándar na miña materia. Ben, entonces traballaremos con datos desta forma, veremos máis tarde como abrirlos.
De momento temos aquí todo o que necesitamos. Isto é un ficheiro zip. Un aviso para os que usades Windows é que normalmente confúndese, cando abrides un ficheiro zip, confúndese con unha carpeta e tendedes a traballar dentro del. Non o fagades porque se ven empeces a traballar sen ningún problema. A medida que pasa o tempo a facedes cousas, poden desaparecervos ou poden darvos permiso para guardar, posto que non é unha carpeta, é simplemente un ficheiro. Entón, o que hai que facer é pasar todos os ficheiros que temos e guardarlos na carpeta de traballo. Pechar o ficheiro zip. Entonces estamos xa para empezar co programa. O programa, abrídelo desde un acceso directo, desde o que teñades. Eu teño un acceso directo. E habitualmente, cando nunca traballastedes con el, observas esta situación. Ben, isto de momento non o necesito. Nesta primeira clase vou facer unha introducción ao traballo con R. Vai ser unha introducción simple, pero que nos permitirá manexalo para facer algúns cálculos na clase. Entón, unha das cousas que se debe facer cando se traballa con este tipo de programas, R é un programa en línea de comandos, funciona baixo determinadas funcións que se aplican sen usar menús. Eso é algo que normalmente non vos soe gustar, pois estades moito máis afeitos á informática de traballar con programas que teñen menú. Entón, ese tipo de programas o que necesitan é ser moi organizados e ir facendo as cousas paso a paso, non saltarse algún paso que despois nos dé fallos porque non fixemos algo. Entón, o primeiro paso, cando queremos usar R para facer unha análise de datos, vai ser, antes incluso de abrir o programa, pensar que queremos facer, pensar que material temos e colocalo todo nun directorio de traballo, nun cartafol. Crearíamolo cun nome que nos parece apropiado e o material que necesitemos ímolo colocar aquí dentro para que R sepa onde está o que necesita. Cando lle mandemos abrir un ficheiro, se lle decimos que o directorio de traballo é este e o temos aquí, entonces pode abrir, senón vaise perder. E ao mesmo tempo, cada vez que guardemos algo desde R, vai no guardar neste directorio e así non o perdemos. Entón, este é o primeiro paso. Necesitamos agora buscar o material e colocalo aí. O material para esta primeira clase está na web. Podes ir aquí, descargalo, é un ficheiro zip comprimido. En el están os ficheiros que imos necesitar. Varias coleccións de código que chamamos chuletas para empezar a facer cousas, un ficheiro de R para datos e outro tipo de guardar outro tipo de cousas, por exemplo, comandos, e exemplos de ficheiros de datos. Os ficheiros que imos usar son deste tipo, ficheiros CSV. Son ficheiros de texto. Se abrimos un deles, por exemplo, esta é unha colección de datos sobre diamantes. E vemos como é a estructura dun ficheiro de tipo CSV. É texto, pero pensado para transmitir datos. Entón vese que na primeira liña están os nomes das variables e cada unha das seguintes liñas son os datos dun individuo, son un rexistro. Ademais, podes observar que hai un símbolo, neste caso un punto e coma, que separa as columnas. Cada punto e coma separa unha columna que é unha variable.
Neste caso vedes que temos 5. Que significan? Ben, carat sería o peso do diamante. Price, por exemplo, sería o seu precio. E despois, características como tipo de color, tipo de calidade e tipo de certificación. Cada unha destas variables ten unha columna propia. Entón, isto é a estrutura típica dun ficheiro CSV, texto para datos. Pero poden cambiar un par de detalles. Un deles é o símbolo que separa o punto e coma dos demais. Perdón, que separa as columnas. Neste caso, un punto e coma. E tamén se pode cambiar o símbolo decimal. Eu acostumbro a usar a coma para os meus ficheiros. Entón, os meus ficheiros CSV, salvo casos excepcionais, sempre terán un punto e coma para separar as columnas e unha coma para separar os decimales. Podría ser un punto aquí, podría ser como separador de columnas, por exemplo, unha coma, un tabulador de distintos símbolos. Pero isto é que uso de estándar na miña materia. Ben, entonces traballaremos con datos desta forma. Veremos máis tarde como abrirlos. De momento, temos aquí todo o que necesitamos. Isto é un ficheiro zip. Un aviso para os que usades Windows é que normalmente confúndese, cando abrides un ficheiro zip, confúndese con unha carpeta e tendedes a traballar dentro del. Non o fagades porque se ven empeces a traballar sen ningún problema, a medida que pasa o tempo a facedes cousas, poden desaparecervos ou poden darvos permiso para guardar, posto que non é unha carpeta, é simplemente un ficheiro. Entón, o que hai que facer é pasar todos os ficheiros que temos e guardarlos na carpeta de traballo. Pechar o ficheiro zip. Entonces estamos xa para empezar co programa. O programa, abrídelo desde un acceso directo, desde o que teñades. Eu teño un acceso directo. E habitualmente, cando nunca traballastedes con el, observas esta situación. Ben, isto de momento non o necesito. Vedes estas tres partes. Empezo por esta. Isto é a consola. Aquí podemos meter comandos e podemos ver as salidas desas comandos. Por exemplo, algo simple. Sumar 2 máis 2. E vemos o resultado. 4. Para facer algo un pouco máis elaborado, ele traballa guardando cosas en memoria. O que nos introduzamos garda na memoria do ordenador e vese aquí o que ten. Traballa tamén con estruturas de datos. Según como se organice, van ter unhas propiedades ou outras. Por exemplo, un vector. Un vector en matemáticas é algo así. Entonces, para R, un vector é unha colección de datos que poden ser números, como neste caso, podrían ser non numéricos. Como lle introducimos este vector a R? Cun comando de asignación, C, e dándolle un nome. Podo lle dar como nome X. Entón, se eu executo eso, Enter, vaime quedar un obxecto na memoria do ordenador que se chama X e que está formado por 5 números. Isto é un vector para X, unha colección de 5 valores. E ora eu podo lle facer cálculos. Por exemplo, calcular unha media aritmética. Para estes datos, 2,6. Unha desviación típica. Unha táboa estadística. Ou unha gráfica.
Ben, isto é traballar coa consola. Sen embargo, aquí metemos un comando de cada vez, e isto non é cómodo, non é práctico. A forma habitual de traballar con R, ainda sendo con comandos, consiste en ter os comandos organizados nun documento, que se soe chamar un script. Un script créase abrindo un novo ficheiro. Marcando en RScript podedes facer así, ou simplemente dando aquí. Un novo RScript aparece neste lado da pantalla. E podedes facer as mesmas cousas. 2 máis 2, se executades, o resultado aparece aquí abaixo. Se non tuveremos o vector X creado, poderíamos volver a crear e executar. E despois aquí, as operacións, unha mediana, que necesitásemos. Ben, executar aquí é señalar unha línea ou varias e darlle a run. Pero tamén hai un atallo de teclado. Podemos simplemente, presionando a vez control máis enter, facer que se execute unha línea. Por exemplo, calculando outra vez a mediana, piso control e enter a vez e executase ese comando. Ben, entón xa vedes como é a filosofía básica para o traballo con R. Se tendes aquí o script almacenado, podedes decidir que eses 5 datos non son suficientes e colocades 3 máis. Entón, simplemente con eso, podríades refacer os cálculos. Está claro que con un solo comando pois non avanzades moito, pero cando se traballa con R soe haber bastantes máis comandos, soe dar bastantes voltas ao traballo. Entonces, desta forma facilita o facer e refacer os cálculos. Ben, tamén se pode guardar neste símbolo de disquete, dadeslle a guardar, e aquí cometí un fallo. E habitualmente, cando nunca traballastes con el, observas esta situación. Ben, isto de momento non o necesito. Vedes estas 3 partes. Empezo por esta. Isto é a consola. Aquí podemos meter comandos e podemos ver as salidas desas comandos. Por exemplo, algo simple, sumar 2 máis 2 e vemos o resultado, 4. Para facer algo un pouco máis elaborado, ele traballa guardando cosas en memoria. O que nos introduzamos garda na memoria do ordenador e vese aquí o que ten. Traballa tamén con estruturas de datos. Según como se organice, van ter unhas propiedades ou outras. Por exemplo, un vector. Un vector en matemáticas é algo así. Entonces, para R, un vector é unha colección de datos que poden ser números, como neste caso, podrían ser non numéricos. Como lle introducimos este vector a R? Cun comando de asignación, C, e dándolle un nome. Podolle dar como nome X. Entón, se eu executo eso, enter, vaime crear un obxecto na memoria do ordenador que se chama X e que está formado por 5 números. Isto é un vector para X, unha colección de 5 valores. E ora eu podolle facer cálculos. Por exemplo, calcular unha media aritmética. Para estes datos, 2,6. Unha desviación típica. Ai.
unha táboa estadística, ou unha gráfica. Ben, isto é traballar coa consola. Sen embargo, aquí metemos un comando de cada vez, e isto non é cómodo, non é práctico. A forma habitual de traballar con R, ainda sendo con comandos, consiste en ter os comandos organizados nun documento, que se soe chamar un script. Un script créase abrindo un novo ficheiro. Marcando en RScript poderlo facer así, ou simplemente dando aquí. Un novo RScript aparece neste lado da pantalla. E podedes facer as mesmas cousas. 2 máis 2, se executades, o resultado aparece aquí abaixo. Se non tuveremos o vector X creado, poderíamos volver a crear e executar. E despois aquí, as operacións, unha mediana, que necesitásemos. Ben, executar aquí é señalar unha línea ou varias e darlle a run. Pero tamén hai un atallo de teclado. Podemos simplemente, presionando a vez control máis enter, facer que se execute unha línea. Por exemplo, calculando outra vez a mediana, piso control e enter a vez e executase ese comando. Ben, entón xa vedes como é a filosofía básica para o traballo con R. Se tendes aquí o script almacenado, podes decidir que eses 5 datos non son suficientes e colocades 3 máis. Entón, simplemente con eso, podríades refacer os cálculos. Está claro que con un solo comando pois non avanzades moito, pero cando se traballa con R soe haber bastantes máis comandos, soe dar bastantes voltas ao traballo. Entonces, desta forma facilita o facer e refacer os cálculos. Ben, tamén se pode guardar. Se premedes aquí, veredes que vos deixa guardalo dentro do directorio de traballo. Dadeslle un nome que consideres apropiado, pero que remate en .r. Aquí prefiro as minúsculas. Guardades, e se tendes aquí, se podes ver aquí ese ficheiro. Podería delo guardar, levar para casa e nunha ocasión posterior podería delo volver a usar. Ben, cando se traballa con datos, o habitual non é que se metan os datos a man como se fixo aquí, senón que se abran desde un ficheiro. Como se pode abrir e extraer os datos dun ficheiro? Aquí temos varios exemplos. Vou abrir este. Son unha colección de datos do Mundial de 2018. Podedes velos en ficheiro CSV con nomes de variables na primeira fila e as columnas separadas por punto e coma. Aquí non hai decimales, pero senón estaría separado por coma. Como se abre? Tendes que coñecer o comando que o abriría. Os comandos teños clasificados aquí, por lo menos os máis simples para que empeces a traballar. O primeiro, comenzar. Comenzar é, por suposto, ler un ficheiro de datos. Puxen aquí para varias situacións. O que nos interesa, un ficheiro de tipo CSV separado por punto e coma e usando coma para os decimais. Isto sería o que teríades que copiar. Isto é, ler un ficheiro de tipo CSV2 que teña este nome, pero vos teredes que poñer o vosso nome, que sería Mundial 2018, entre comillas,
.csv. Con esto lee os datos, se vai os guardar na memoria chamándolle variable. Podedes yo cambiar, e normalmente prefiro chamarlle datos, pero podedes escoller vos o nome que queirades. Se o executades, aquí tendes o obxecto datos, que ten 736 observacións de 12 variables. Podedes ver, premendo nesta cuadrícula, como son as variables. A selección, número que ten o xogador, posición que ocupa no campo, o nome, día no que naceu, mes, ano, o alcume, o clube no que xoga, a liga, altura e peso. Son variables de diferentes tipos, que están ben para facer exercicios. Ben, máis estruturas. Coñecedes a estrutura de vector, que é unha colección de valores. Cada vez que abrides desta forma un ficheiro, o que temos é unha estrutura de data frame. Data frame podría describirse como unha colección de variables, unha colección de columnas, cada unha delas como unha variable. Data frame. Un inciso. Este símbolo indica que estamos poniendo un comentario en R. Entonces isto non se vai executar. Aquí de ades non fai nada, posto que é para ir describindo o que poñemos nos verdadeiros comandos. Entón, un data frame pode ser pensado como se fose unha matriz. Non é unha matriz, posto que unha matriz tamén é unha estrutura de R, con algunhas características diferentes. Pero vos podedes pensar así: filas e columnas, son unha combinación. En cada columna ides ter unha variable, en cada fila ides ter os datos dun individuo. Podedes accedela poñendo entre corchetes o número de fila e o número de columna. Se o executades, di que a terceira fila, a quinta columna é o número 15. A ver, terceira fila, quinta columna, si, é un número 15. Isto iremos vendo pouco a pouco noutras clases, como acceder a distintos valores. Pero recordade que un data frame é tamén un tipo de estructura e é que se consigue cando abrides os datos. Queres manexar estes datos? Entonces, en vez de usar todas as columnas á vez, queres traballar solo con unha delas. Extraédela. O sea, creades un vector a partir dunha columna dun data frame, desta forma. O que vos queredes ler, ano de nacemento, está guardado no data frame datos. Escribides $, entonces xa vos propón, poderíades escribir co teclado simplemente, pero xa vos propón que escollades unha das columnas. Escribiríades ler, e agora podedes executar, e tendes un novo vector de valores enteiros, que son os anos de nacemento de cada un dos xogadores desta base de datos. E agora podes facer cálculos. Unha media, a media do valor dos anos é 1990 e un poquinho máis. Podedes, por exemplo, unha táboa. Ben, é un pouco larga, algo complicada de ver con esta estrutura, pero máis ou menos vedes que por esta zona é onde están os maiores valores, ou sea, son os anos de nacemento máis frecuentes. Podemos conseguir unha táboa un pouco mellor formateada, pero para eso imos usar un comando que non está cargado en R. Entonces, R traballa con paquetes. Paquetes son coleccións de comandos. Normalmente agrúpanse en función das súas utilidades. Cando instalades R, ides instalar dos tipos de paquetes: os básicos e os recomendables. Están
todos instalados no vosso ordenador, no disco duro. Cada vez que arrancades R, algúns vanse cargar en memoria. Eso, aparecen aquí señalados na etiqueta de paquetes. Pero hai moitos outros que non abristedes, que están no disco duro. Estes son, bueno, os que están instalados no meu ordenador. Se vos tendes algo no disco duro e queredes subirlo a memoria, podedelo facer con Library. Por exemplo, para facer unha táboa mellor formateada, vou usar o paquete knitr. Eu xa teño instalado, entonces non necesito instalarlo de novo. Pero vos non necesariamente o teredes, porque se non o executastedes nunca, este é un tipo de paquetes que non se instala con R. Entonces hai que descargalo de internet e instalalo. É moi fácil, posto que é software libre. Ides a carpeta de paquetes, marcades en install, escolledes o nome e darías a instalar. E como xa teño instalado non o vou facer, pero simplemente premeríades neste botón e se tenes conexión a internet xa se instala, salvo casos excepcionais. Ben, iso teño instalado, pero o que está en o disco duro, non está cargado en memoria. E quero usar un comando que está guardado nese paquete. Entón executo e ahora xa podo usar calquera dos comandos que está dentro dese paquete. Como podes ver, ten unha operación bastante grande, pero a vosso nivel o que interesa é isto: cable. Isto formatea unha táboa. Entonces a táboa dos anos coloco aquí como parámetro. Entonces estou combinando dos comandos. Aplicolle cable a table. E os resultados executades aparece aquí. Sigue sendo unha táboa bastante grande, pero comparade, isto é con R básico, isto é con este comando. É o mismo, pero ten unha forma máis aparente. Ben, de feito poderíamos ver as mesmas cousas. Que máis se podría facer? Agora que se aproveitei para explicarvos o que son os paquetes. Pois, por exemplo, unha gráfica, un diagrama de barras. Se o executades aparecen aquí, nesta zona, en plots. Podedes extraelo e velo por separado. Aquí apreciase mellor que esta zona é onde hai máis anos, especialmente o ano 92. Sería a moda, é o ano máis frecuente. Ben, podedes introducir parámetros. Por exemplo, isto acostuma a ter bastante éxito. Como aquí hai, pareceme contar 26 columnas, que me reparta os colores do arco-íris en 26, un rango de 26 colores. Executades e tendes unha gráfica bastante aparente. En xeral, os rainbows son unha paleta de colores un pouco rechamante, pero según as situacións pode quedar ben. Entón, hasta aquí chegamos na primeira explicación sobre R. O resto da clase continuaremos explicando os temas normales, explicando os primeiros pasos na estadística. Gardaríamos. Ben, aparece, cando usades nas primeiras ocasións, sobre todo, este aviso. Isto é simplemente polos tipos de texto. Windows, por lo menos en España, nos países de alrededor,
usa este tipo de texto, é o que vos aparecerá a maioría. Pero, sen embargo, non é estándar. A mí aparece directamente o TF8, que é estándar. E creo que os Mac tamén se manexan ben con este sistema, a que non sei o que vos aparece. Non importa, vos usade o sistema por defecto do vosso ordenador, si. Dade OK e xa o tendes guardado. Entón, teríamos rematada esta primeira sesión con R.